Cando meus pais me dixeron que íamos vivir para Monzao, non o acababa de creer, pero vai chegando o día e cada vez penso máis niso. Eles, os meus pais, non se dan conta do que significa para min ter que deixar o colexio, a casa, os amigos e a Sabela. Non podo entender como esta pouca agua pode separarme tanto dos meus amigos, cando poñendo unhas poucas pedras case poderíamos cruzar a pé. Agora xa estou en Monzao, aínda que moitas cousas son novas para min, como a casa onde vivo, a xente, as rúas polas que vou á escola, outras sonme familiares, como o río, os campos, as casas, a comida, pero como serán os novos compañeros de escola? Se estivera aquí a Sabela, tería o case todo. O Joan marchou. A súa pomba está na xanela do meu cuarto. Na escola noto que me falta algo. Ademais, non teño que me acompañe de volta a casa. Todo isto entristéceme moito. Os compañeros pórtense ben comigo, pero boto de menos a confianza que tiña coa Sabela. Ela é a que mellor me entende. Vendos así tan pertiño, a Galiza e máis o Miño são como dois namorados que o río traz separados. Así desde nascimento deixalos pois namorar, xa que os pais para casar lles non dan consentimento.
entre Deus os fixo de cote, un pro outro e teñendote en terras emparelladas pola mesma ugarreada. Como sen consentimento dos pais sufren mocidad en que teñan que pensar en facelo lanzamento. Pero o noso amigo Joao non podía adiviñar que aquel día non ia ser como os outros. Cando chegou á escola, deuse conta de que algo pasaba. Preguntoulle ao profesor e axiña lle contou que ian facer un intercambio co seu anterior colexio. Púxose moi contento, pensando que pronto vería os seus amigos. Estás contente? Chegado o día, reuníronse todos os nenos dos dous colexios, nunha xornada de confraternización, na que, ademais de xogar e xantar xuntos, preparáronse para rememorar outros tempos nos que as xentes dun lado e doutro do río tiveron unha vida en común. Pero para o Joao e a Sabela era un día aínda máis especial, pois comprenderon que o río non é un impedimento para a súa amizade. Aínda así, o día depararíalles outra sorpresa. Pouco a pouco, o silencio da praza foise enchendo de xente e barullo, e case sen decatarse, todos se foron engaiolando naquela ilusión compartida.
frente da comitiva das xentes do outro lado do río viña o príncipe Joao, sendo aclamado xubilosamente a súa chegada a Salvaterra. Galegos, coa súa princesa Sabela. Eles dous, a Sabela e o Joao, foran elexidos para representar o hermanamento entre a Galiza e Portugal. Como ocorrera en séculos pasados, neste mercado, as xentes dunha beira e doutra do río trocaban os seus produtos e conversaban nunha lingua que todos entendían. E así foi como o soño que a Sabela e o Joao compartían se fixo realidade. Assim tão pertinho, a Galiza e Mãe do Minho são como dois namorados que o rio traz separados. Así desde nascimento deixaros pois namorar. Para casar y estaban con sentimiento. Se Deus os fixo de cote, pro outro e teñendote en terras emparelhadas pola mesma auga real.